Ola, noutros tutoriais anteriores xa falamos da reprodución sexual das plantas con flor. No de hoxe trataremos da reprodución dos fentos e das carrizas. Comezamos! Sabías que non todas as plantas teñen flores? Estas plantas reprodúcense por esporas e non por sementes, e disto é do que imos falar no tutorial de hoxe. Mais, que son as esporas? As esporas son as células reproductoras que tras madurar caen ao chan para dar lugar a unha nova planta. E sempre que caen sae unha nova planta? Pois non, xa que se teñen que dar as condicións de humidade e temperatura axeitadas. Cales son estas plantas que se reproducen por esporas? Pois as carrizas e os fentos, que seguro que estamos cansos de ver nos montes galegos. Imos cos fentos. Nos fentos, as esporas están no envés das follas, dentro dunhas saquiñas chamadas soros. Aquí as podemos ver. Cando os soros se abren, as esporas van caendo ao chan, dando a posibilidade de que novos fentos aparezan. Imos agora coas carrizas. Nas carrizas, as esporas se producen nun filamento que remata nunha cápsula. Podemos velas aquí, dentro deste círculo. Ao igual que cos fentos, cando a cápsula se abre, caen as esporas, podendo dar lugar a novas plantas se as circunstancias son propicias. Debemos recordar, chegados a este punto, que as plantas tiñan tres tipos de reproducción. A reproducción sexual das plantas con flor, que vimos nun tutorial anterior. A reproducción das plantas sen flor, do que falamos no vídeo de hoxe. E a reproducción asexual das plantas, que trataremos na vindeira clase online. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache investiga. É posible que algunhas plantas non teñan follas nin raíces? Imos coa solución. Pois sí, as carrizas das que hoxe falamos non teñen nin follas nin raíces. Sabías que foron das primeiras plantas que houbo na Terra?
Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!